Llevo partido na man. E xa verán como deixou escapar. Foi no último segundo do tempo regulamentario. Manuel Sánchez, moi bos días. Hola, bo día. O caso é que leva xa Río Natura Bambús 4 derrotas consecutivas. A semana que ven recibe a Murcia. E a ver como fai, porque o de onte era un partido para gañar. Saíron moi metidos, tal e como anunciara Chagoyen, o xogador de Obradoiro, nas horas anteriores. A por eles, desde o primeiro minuto, duros. Anotando Cliva, anotando Púmprela. A primeira metade foi de clara cor galega, 35-39 para eles no descanso. Certo é que nese arranque, Hanley daba resposta por parte de Guipúzcoa Basket. E Tacuandín, que só anotou 6 puntos en todo o partido. Os locais tiñan a baixa de Dani Díez. Conseguiron neutralizar a Dín, como digo, 6 tantos para él, e a Doblas, que acabou con 7 puntos na súa anotación. Son homes claves en Guipúzcoa Basket, e aí o traballo de Moncho Fernández e dos seus xogadores fíxose notar. Pero o caso é que tomaron a responsabilidade outros, como Grimau, aquí o vemos. O lanzamento ante Wachinski e convertindo. Gran partido de Grimau, que se abran na segunda metade. Bueno, parecía imparable. A altura de Michael Jordan. Increíble o partido de Grimau. Aí a recuperación e a canastra de Rafa Luz. Parcial de 11-21 para Río Natura Bambús no primeiro cuarto. Cun gran Rafa Luz. Acabaría Rafa Luz con 13 puntos, 8 rebotes e 6 asistencias para un total de 23 de valoración. Como digo, un bo inicio de Río Natura Bambús e un explosivo inicio de Corbacho. Entraría faltando 2 minutos e algúns segundos para pechar o primeiro cuarto. E o caso é que o seu aparecer, a súa aparición no partido foi absolutamente estelar. Aí está Corbacho. Nos 6 primeiros minutos en xogo, Corbacho anotou 13 puntos. Balón de Tacuandín para Doblas. E este a primeira canastra de Doblas. Como digo, ofensivamente moi pouquiño pro ex xogador de Rosalía. Comando de Rafa Luz e con Corbacho en plan killer. Mira, outra banel, que canastóns de Corbacho. Porque ademais son xogadas que se acaba fabricando el mesmo, de moitísimo mérito. Río Natura Bambús seguía por diante. Respondía Jaroševich, que fixo o partido da temporada. Deixou unos 20 puntos en 22 minutos. Na primeira metade, 4 triplas para Jaroševich. Anotando Pavel Púmprela, en outro lado Tacuandín. Organizando para Guipúzcoa Basket. Aí no cambio contra Corbacho. O movimento e a canastra de Dín. Aguantaba o tirón galego Guipúzcoa Basket. Lanzamento e canastra de Corbacho. 8 triplas para Corbacho no partido de 13 intentos. Novo récord histórico de Obradoiro na ACB. Récord tamén de anotación para Corbacho, que se foi ata os 32 puntos. E aí está nos últimos minutos, antes do intermedio, anotando Rafa Luz. O récord anterior na Liga Endesa estaba tamén en mans de Corbacho, con 31 de anotación diante de Laboral Cucha o ano pasado. A canastra de Rafa Luz, e con Rafa Luz e con Corbacho en plan exhibición, Río Natura dominaba na primeira metade. A tripla de Jaroševich. Partido cunha anotación alta, con moitísimos puntos para dous equipos que esta temporada están a destacar polas súas defensas. Wachinski, que foi o xogador que máis estivo en cancha de Río Natura Bambús, asistindo para Dani Miller. 24 minutos de acción para Miller, con 8 puntos, 4 rebotes e 9 de valoración. Jared Jordan foi clave. Pouco a pouco entrou no partido. Nos últimos minutos da primeira metade xa nos deixou esa canastra e esta asistencia para a tripla de Jaroševich. A súa actuación a volta dos vestiarios e a de Grimau sería determinante para que conseguira o equipo local remontar o partido. A segunda metade comezaba con 4 arriba Río Natura Bambús e con ese balón, con ese pase de Rafa Luz para o matazo de Cliva. E outro dos datos a analizar. Que está pasando con Cliva? Onte, en 32 minutos, 7 puntos, 5 rebotes, pero que tirou 5 veces en 32 minutos a canastra. Son pouquiños. Pouquiños tiros e pouquiña anotación. Marcharía Wachinski ata os 18 tantos e 6 rebotes. Máis de Grimau. Estaba en racha, parecía imparable na segunda metade. E Jared Jordan. Impresionante entre Jordan, Hanley, Grimau e Jaroševich. Entre eses 4 xogadores anotaron 79 dos 97 puntos de Guipúzcoa. Outra máis para Grimau, 21 tantos para él. Un porcentaxe, bueno, máis eran os tiros de campo de 6 de 11.
o lanzamiento de Pepe Pozas. Entrábamos en el último cuarto. Guipúzcoa que conseguía irse a todos 10 puntos. Y cuando quedaban 5 minutos, ahí está en el último segundo de la posesión anotando de nuevo Grimau. Como digo, cuando quedaban 5 minutos para escotar el partido, Guipúzcoa Basket mandaba por 7 puntos. Ahí está ese 2-1 que saca David Doblas ante Nanquivil. Tiña cousa complicado o conxunto de Moncho Fernández, pero aí, neses últimos 5 minutos, tiraría de casta, tiraría de coraxe, esa coraxe tan propia de Obradoiro, e tiraría do acerto exterior e da calidade de Corbacho para volver a engancharse o partido. Aí viamos a Corbacho e aí viamos a resposta de Jaroševic. Estábamos aí xa no último treito con Río Natura Mambús tratando de engancharse. Wachinski asistindo para Miller e mira, que bonita esa que saca Dani Miller. Gran canasta de Dani Miller. Balón de Jordan para Grimau. O primeiro tapón, pero acaba chegando Franz, que anotou 5 puntos, pero fixos nos últimos segundos do partido. Esa canastra de Tous e esta tripla para Franz. O partido seguía aberto, seguía loitando Río Natura Mombús e seguía estreitando diferenzas. Tripla para Wachinski. No outro lado, Jared Jordan para Jaroševic, que seguía marteleando. Wachinski, outra máis para o polaco. Grazas ás triplas, Río Natura Mombús metíase na pelexa. Balón para Corbacho, e aí está, o máis puro estilo Drazan Petrovic, anotando Corbacho, triplazo de Corbacho. Últimos minutos de partido, Jared Jordan. Uns e outros anotaban con frenesí. Os ataques por riba das defensas, o lanzamento e a canastra de novo de Grimau. Aguantaba o tirón Guipúzcoa Basket. En ese intercambio final, cando quedaban 13 segundos, Wachinski con problemas, chega Salvador Corbacho. E aí está Corbacho, que triplazo para empatar a 83 faltando 13 segundos. Situación de partido, 13 segundos, partido empatado a 83, tempo morto que pide Pons Arnau para Guipúzcoa Basket. Saca en ataque, o conxunto local perde o balón, e cun segundo balón de Rafa Luz para Púmprala, e falta de Taco Andín. Con décimas, 2 tiros libres para Púmprala, e partido empatado 83. Toma aire, respira, lanza, e xa ese lle. Aí se cadra, lle pode un pouco a presión, os nervios a Pavel. No segundo vai torto, e isto acaba. Acaba o partido con 83-83, e cos ánimos de todos para Pavel. Entramos na prórroga coa sensación de que a Río Natura Mombús se lle escapou o partido. En a prórroga, Jaroševic e Hanley. Gran prórroga de Hanley e de Jared Jordan. Tomou vantaxe Guipúzcoa Basket. Aí está a tripla de Jordan. E soubo xestionada ata o final. Aí está o balón interior e o lanzamento a media volta de Hanley. 19 puntos para Hanley. Balón de Corbacho para Cliva. Anota Cliva e saca o adicional. Nos últimos segundos, aí estaba tratando de novo de engancharse Río Natura Mombús, de forzar unha segunda prórroga. A canasta de Cliva, Rafa Luz posteando a Grimau. Mira que canasta bonita de Rafa. A cousa seguía moi emocionante, moi vibrante. Últimos segundos, anota Grimau, pon tres arriba, Guipúzcoa, balón para Corbacho, e Corbacho desde o medio do campo está piques de metela. Non entrou, 97-94, triunfo para Guipúzcoa Basket, que se pon con 8 na taboa, con 9 está Río Natura Mombús. Festexaban uns, mentres outros, Pavel Púmprala colgaba no Twitter isto que imos ler de seguido. Twitter colgado ás 11:30 desta mañá. Gracias por todo o apoio a liña entre ser un heroe. O cero é moi fina. Vou traballando para que a próxima vez cruzo polo outro lado. Eses 2 tiros libres, os que lle está seguramente dando moitas voltas agora mesmo Púmprala.